Sociedades, o que nos trae aquí esta iniciativa, como todos sabemos, é a historia dunha estafa. Unha estafa na que son víctima unhas 75.000 personas no noso país. Unha estafa aos pequenos aforradores, a xente que confiaba no sistema de caixas, fundamentalmente galego, pero tamén na banca en xeral, e que foron enganados co único fin de maximizar beneficios, que a lógica do capital e, sobre todo, do capital financiero. A estes veciños da nosa nación foron roubados uns 1.800 millóns de euros, que se os dividimos entre as 75.000 personas afectadas aproximadamente, nos hai uns 24.000 euros por persona. Pode existir alguén que pense que estas cantidades, o mellor, non son moi elevadas, pero, sobre todo, no momento actual, estes eran uns recursos que moita xente tiña simplemente para poder subsistir. As medidas tomadas até o momento foron beneficiosas para algúns destes veciños, mas o problema para a maioría deles sigue sin resolverse. Para nós é de xustiza que esta xente poida recuperar o seu dinheiro, sobre todo aquelas persoas que neste momento o necesitan xa porque non teñen outro medio de subsistencia e os está levando a situacións verdadeiramente catastróficas. E por riba, os responsables de todo isto, os verdadeiros estafadores, eses que presionaron os propios empregados da banca e incluso amenazaron para que venderan irregularmente este tipo de produtos a personas as que non o podían vender, pois estánse saindo de rositas, como se suele dicir, o cual dá a sensación de que neste país unha persoa pode ir á cadea por roubar un mellor unhas naranxas ou unha manta para abrigarse do frío, e, sin embargo, os grandes ladróns, os grandes estafadores, moitos deses directivos das entidades financieras, todas esas persoas que presionaron para levar a cabo esta gran estafa aos pequenos aforradores do noso país, eses que coas caixas tiñan que ter invertido o diñeiro en mover a economía do país, en mover os pequenos proxectos dos emprendedores, eses que especularon e que se dedicaban a facer inversións en lugares cuns niveis de especulación terribles, que se dedicaron a levar este diñeiro a donde non debían, esas personas que, en definitiva, se aproveitaron do conxunto da cidadanía galega de confianza que desde había moitos anos moitos dos nosos veciños tiñan depositados nelas, pois siguen sin pagar por aquilo polo que fixeron. Nos, desde a Alternativa Galega Esquerda, consideramos que de xustiza que todo este conxunto de estafadores que pague por aquilo que fixo, e consideramos que para isto é necesario que a Fiscalía Superior de Galiza poida ter toda a información referente a toda esta grande estafa, esta estafa masiva ao conxunto da clase traballadora galega, do campesiñado e incluso da pequena burguesía. E, polo tanto, o que pedimos é que a Xunta de Galicia de traslado de toda a documentación que posúa sobre os estafados polas preferentes e subordinadas á Fiscalía Superior de Galiza, co fin de que se poidan incoar diligencias de investigación penal sobre todos estes asuntos e que os estafadores paguen por a estafa xeralizada que fixeron o povo galego. Non me vou enrollar máis e moitas gracias.